Ola, son Adrián, alumno de primeiro C do Bacharelato Científico do IES As Mariñas e a continuación o meu compañeiro Martín e máis eu imos vos amosar algúns refráns e ditos populares galegos. A boa fame non hai pan duro, cando hai fame todo está bo. Mes de xaneiro é mes xeeiro, neste mes do ano fai moito frío e moita xeada. Ao pan, pan e ao viño, viño, as cousas claras, tal e como son. En San Xoán, pinga a sardiña no pan. Isto quere dicir que na data de San Xoán é a época na que a sardiña está máis boa. Colle máis. Non quero máis, grazas. Queda aquí a vergoña do galego, sempre ten que sobrar algo. Maio ventoso para o labrego fermoso e o mariñeiro penoso. Isto quere dicir que o tempo no mes de maio facilita o cultivo dos labregos e dificulta a actividade dos mariñeiros no mar. En maio, aínda a abella queima o tallo. Isto quere dicir que no mes de maio aínda refresca e, polo tanto, é preciso manter o lume acendido. Antigamente dicíase que, cando se lles acababa a leña, o obxecto que tiñan máis a man e que se podía queimar era o tallo. Amiguiños, sí, pero a vaquiña polo que vale. Por moi bons amigos que sexamos, as cousas teñen un valor. O que garda sempre ten, hai que ser previsores. Para o bo traballador non hai ferramenta mala. O que é traballador e habilidoso busca o xeito de facer as cousas e facelas ben. Gaiteiro pago nunca ben toca. Isto quere dicir que se pagas antes de realizar unha tarefa corres o risco de que esta non se faga ben.